O BNG de Outes leva tempo manifestando o seu desacordo co lugar escollido para dotar de chan industrial ao municipio. Os terreos están afectados por costas, o que obrigará a adquisición do dobre de superficie, aínda que mantendo a mesma edificabilidade. Para cumplir os requirimentos dos informes de costas, lle obriga a adquisición do doble de terreo, eso sí, para deixar un pulmón verde. A edificabilidade será a mesma, 81.400 metros cuadrados, co cal, os veciños de Outes acabaremos comprando terreos que teremos a monte, que sostemos, que haberá que mantelos, o cal entendemos que é un gasto innecesario. Os nacionalistas expresan tamén as súas dúbidas sobre a capacidade da depuradora da Serra para asumir as augas residuais procedentes do futuro polígono e do compromiso da Xunta para acometer a urbanización da zona, garantindo uns accesos axeitados ás instalacións. Pese que os informes preliminares din que a depuradora da Serra, que está ubicada na Serra, vai a poder con todo este saneamento a maiores, nós temos serias dúbidas. Tampouco souberon explicarnos que vai a pasar cas infraestructuras. Por parte de Estradas de Galicia non hai ningún compromiso serio á hora de darlle salida ou entrada a este polígono. Por estes motivos, dende o BNG votarán en contra do expediente de modificación do Pexón. Non obstante, son conscientes da gran necesidade deste chan no municipio, polo que instan ao goberno local a buscar un emprazamento alternativo. Pola súa banda, o alcalde de Outes manifestou a súa intención de levar a pleno o inicio da tramitación o próximo xoves, posto que é a responsabilidade do equipo de goberno en cumprimento do compromiso adquirido coa veciñanza. Manolo González aclarou que a elección do emprazamento non é arbitraria, senón que é froito dun longo proceso no que se levou a cabo un estudo técnico e se mantiveron xuntanzas cos empresarios que escolleron esta zona como a máis axeitada para a instalación dun polígono de servizos de proximidade. En canto á edificabilidade e a afectación de costas, obrigará a reducila dun 0,7 a un 0,44%, co que en lugar de 5 hectáreas o Concello terá que adquirir 8. Dende o Goberno entenden que non é un impedimento suficiente para botar por terra todo o proceso e iniciar un novo procedemento na busca dun emprazamento alternativo que podería tamén contar con esta afectación, posto que ao ser un Concello costeiro, boa parte dos terreos dispoñibles atópanse na franxa dos primeiros 500 metros. O rexedor destacou ademais que se trata dunha zona con boas comunicacións e próxima ao núcleo da Serra.